Bueno, en principio están todos disponibles para viaxar, hai que facer mañán 2 descartes. E, bueno, vimos dunha semana diferente ás anteriores, non? Dunha derrota dura, na que o equipo, sobre todo no principio da semana, pois se lle notaba preocupado, non? Un pouco decepcionado, bueno, tal vez porque non contábamos que fora como locais, non? Pero, bueno, según vai avanzando a semana vas pensando xa no siguiente, isto é unha carreira de fondo, e así había que facer llover a eles sobre todo, non? E, bueno, que máis alá do propio resultado, bueno, se traballou ben e hai que mirar para adiante. E a ver, o equipo tiña moita ilusión no partido do domingo, non? Porque todos, bueno, sabíamos que dábamos un salto importante na clasificación, pero, bueno, eso ten que ser a decepción do propio día, de un día máis, pero hai que, a Liga se trata de superar tamén momentos complicados, superar momentos cos que non contas, non? Os que veñen a favor son moi sinxelos, pero o importante é que o equipo siga sendo o equipo ahora que ven de perder, non? Eso é o que lle pedín, e o que lle pedín xa para a semana, non? Seguir sendo o mesmo equipo que éramos fai 2 ou 3 semanas. Quero primeiro ver un equipo que reacciona ante un mal resultado, non? Inesperado, e que non afecte, que teñan moi claro o que queremos facer, e sobre todo que sexamos fiéis ao que estamos facendo e, bueno, que nos ten onde nos ten, non? Que as nosas derrotas, os nosos empates e con as vitorias, pero sempre tendo moi claro que queremos ser en cada partido, non? Eu creo que en este hai que acentualo todavía máis, porque enfrente vas a ter un equipo que che vai a querer ter o balón moito tempo e que che vai a querer atacar moito. Bueno, hai que ser moi claros, non? No plan de partido. Non teño ninguna dúbida de que vamos a competir ben, non? Sabendo, repito, que enfrente temos un bo equipo nun mal momento. O equipo, cando está ben, fai moitas cousas ben, non? Pero eu sempre lles repito que temos que estar moi cerca do noso 100% para gañar partidos, non? Porque a veces, aínda dando un bo nivel, pois se o rival, pois como o domingo pasado, nun balón parado, se che pon por diante, despois todo é máis complicado, non? Así que ese 100% ten que estar presente desde o primeiro momento. Cando estamos a un moi bo nivel, a maioría, entonces está claro que todo o mundo sabe xa que somos un equipo complicado e que non vamos a especular, non? Que queremos ir como visitantes a puntuar, non a esperar o que pasa, non? Pero, repito, eu sempre insisto no mismo, temos que estar moi cerca do 100% todos, non? Ou un gran número de xogadores, de corpo técnico, por suposto, me incluyo eu, non? Todos temos que dar un gran nivel cada domingo e aí pois todos sabemos que estamos cerca sempre de gañar. A Gimnástica é un equipo moi combinativo, de moita calidade, moi bo pé, de futbolistas que teñen moi claro a que queren xogar e o levan hasta as últimas consecuencias, non? Que non está a mellor ahora nun bon momento de resultados, pero que na categoría todos o temos marcado como un equipo de moita calidade, non? Sobre todo co balón, é un equipo que propón, que é moi ofensivo, que quere, a través do fútbol combinativo, acosar e asediar ao rival, non? Sabemos perfectamente que é unha fortaleza deles, pero, nos vamos a competir cas nosas armas, que entre elas tamén está querer quitarlles o balón, que estén incómodos, e ser un equipo agresivo cando non o temos, non? Cada modelo de xogo, ten as súas particularidades, non? Se nos vamos aos extremos, a min gústame máis defender equipos que xogan directo, non? Me parece que é máis sinxelo, pero tamén é certo que nos poden facer daño en algún aspecto en concreto a nivel defensivo noso, non? En equipos combinativos, nós somos un equipo que tamén queremos ter o balón, a pelexa principal é, se queres combinar e quitarlle a pelota a ti ao rival, creo que esa é a primeira loita que vamos a ter. Se non somos capaces de saber onde queremos defendelos, e se somos capaces tamén sabemos que o rival está incómodo, non? Así que esa pelexa a mí sempre me parece máis atractiva. É un bloque feito, non? De 13 ou 14 futbolistas que xa estaban o ano pasado, repito, con unha idea de xogo, iba a dicir exagerada, pero non é a palabra, non? Creo que é moi acentuada, que se defende, pase o que pase durante os partidos, vayan como vayan os partidos, eles teñen moi claro o que queren facer e o levan hasta o final. Espero un equipo que ven ferido de 4 derrotas consecutivas, que querrá na súa casa facerse forte, non? Teñen un gran campo,
unhas medidas espectaculares, non? Creo que é o máis ancho da categoría. Bueno, creo que se presenta un partido entre dous equipos que creo que van a ir a buscar os 3 puntos. Creo que eles un pouco ou bastante máis apurados que nós, non? Pero que hai que saber xogar tamén con eso. Máis que a nivel individual, ainda que, bueno, hai algún futbolista, sobre todo na creación do xogo, non? Como pode ser de la Nava, bueno, que teñen un peso especial dentro do plantel. Me quedo máis que a idea xeral que teñen, non? É certo que pois teñen futbolistas por fora rápidos, unha boa referencia arriba, pero o máis importante para min deles é esa idea que teñen, que como a levan a cabo e como hai que ter moi claro como combatila, non? Pode afectar, non? Creo que pode afectar se nós facemos que lles afecte, non? Se facemos un partido incómodo, no que, bueno, que non estén no seu papel, que non sexamos capaces de atacarlles, bueno, como digo sempre, o primeiro gol destes partidos é moi importante, non? Se ves dunha dinámica como veñen eles ahora mesmo, bueno, pois facerlles o primeiro gol supoño que pode facer que aparezcan máis dúbidas, non? Que si te pos por diante no marcador, así que, bueno, nos temos que ter moi claro o noso plan de partido e ir a buscar os 3 puntos máis alá do momento deles, que despois durante o partido si pode afectar. Primeiro, creo que hai que ter moita personalidade, non? En ese campo, frente a ese rival, non te podes amilanar, nin volver tolo se hai momentos en que eles teñen moito o balón. Se ti eres capaz de atacarlle, pois mellor, porque eles aí van a estar máis incómodos e nós creo que vamos a estar mellor, pero eu creo que é un partido de personalidade, non? Por vir dunha derrota, porque vamos de visitantes e outra vez máis hai que mostrarse como un equipo. Bueno, e a partir de aí vamos a ver que nos vai deparando o partido, non? Se algo aprendemos cada domingo é que, bueno, que o guión preestablecido a veces non ten moito que ver con como se desenrola despois o propio xogo, non? Creo que todos os partidos, polo menos para min a nivel personal en esta categoría, sí que son un reto, iba a decir maior e diferente, non? Do que vivín, por exemplo, o ano pasado, non? Donde, bueno, ti sempre eres un pouco protagonista, o que tes que arriscar, o que levas o peso. Aquí hai momentos para todo, non? Tes momentos en que tes que defender ben, tes momentos nos que podes correr, tes momentos nos que podes dominar. Bueno, e todo eso a veces hai que ir descifrando dentro do propio partido, non? Que creo que este vai a ser un deses, de moitas alternativas, bueno, daquel que este nunha media millor en moitos aspectos, se vai a levar os puntos.